Continuamos neste Vigo debate falando da actualidade de política, tratando o sector naval neste punto. Vamos co turno de réplica. Toca allí en lugar a Alessandra do Venega. O discurso do Partido Popular non é crible por unha sinxela razón. Porque o que poden decir nas tertulias, nos discursos, logo contrasta coa realidade e a xente o ve no seu día a día. Vostede pode decir aquí que os servicios públicos están fantásticos, pero que a xente ve cando ten que pedir unha cita para atención primaria é que ten que esperar ata 15 días para que lle atenda un médico. O que ve a xente é que non se cubren as baixas dos médicos. O que ve a xente é que cando ten que pedir unha cita para o especialista ten que agardar meses. E iso que está provocando? Que moita xente teña que recurrir á sanidade privada. E ese é o proxecto do Partido Popular. Vostede pode decir o que queira nas tertulias, pero a xente sabe ben que é o que está sucedendo. E o mesmo pasa para a educación. Deixan unha educación peor, con peores ratios e con peor calidade na educación. O mesmo temos, por exemplo, o mesmo sucede en cuanto a residencias. Vostedes non conseguiron facer ninguna soa praza de residencia pública en 13 anos. Aí pouco viamos un caso absolutamente escandaloso e gravísimo na residencia de Pazos de Borbén. Bueno, eso é consecuencia das políticas do Partido Popular en materia de servicios públicos. E por máis que digan os discursos, a realidade está aí. E o mesmo pasa con Naval. Vostedes poden dicir nos discursos que todos fixeron ben, pero que os datos tamén están aí para co para corroborar que non foi así, que o que temos é unha perda de case 10.000 postos de traballo no sector eh, naval nesta cidade. Por tanto, ben non o fixeron. E o que temos é unha grave crise dos principais astelleiros. Vostedes poden darse palmadas no peito coa situación que deixan despois de 13 anos de goberno, eu creo que non. E o que non pode facer o Partido Popular da Xunta é única e exclusivamente mandar balóns fora e decir que a responsabilidade é exclusivamente pois, do Estado ou de outras administracións. Vostedes teñen as competencias en materia de industria e teñen que ser celas. E o que di o BNG, claro que é o mesmo que decía hai anos, porque levan vostedes 13 anos sen facer absolutamente nada. E o que hai que poñer en marcha, como decía, unha mesa do Naval para a Ría de Vigo coa participación da Xunta, do Goberno do Estado, tamén cos sindicatos que trace unha estrategia de futuro para o sector, un plan industrial e financiero e ademais, ese holding, como decíamos, público-privado, non se escandalicen, pode ser un holding público-privado, poden poñelo en marcha que teña en conta pois, pues, todas as empresas que hai no sector e que lle sirva pois, pues, para darlle eh, pulo non? con proxectos, con procesos e con investimentos comuns que é o que necesita o sector. Un proxecto estratégico, pero para iso necesitamos que alguén na Consellería de Industria asuma as súas competencias. Leticia PSDG. Señora Gerrique, as competencias en industria as ten a Xunta de Galicia, non o Concello de Vigo. A Xunta de Galicia é que ten as competencias. Mire, o único que fixo, Feijó é Pemex, Polo Naval, Pemex. E xa lle digo que están todos na cárcel agora. Mire, como acaba de decir vostede, para a Xunta de Galicia é un sector estratégico naval. Que medidas concretas ten a Xunta de Galicia para o sector naval? E non me fale dos créditos ou préstamos do IGAPE, eh? porque aos auxiliares, por exemplo, do naval están co auga o cuello, eh? e, vai, é o único que fai o IGAPE son préstamos. Non, medidas concretas, cantas, dígamela, dígame cales. E mire, en Vigo, saben que fai a política industrial? Zona franca. Zona franca é que fai a política industrial en Vigo, porque aquí, en Vigo, a Xunta de Galicia en política industrial está desaparecida, aquí en toda Galicia, porque como non existe, pero aquí en Vigo é zona franca quen fai eh política industrial, o suelo industrial zona franca. Eh hoxe viña unha noticia que do IKEA, que está esperando a Xunta de Galicia eh zona franca que lle diga se realmente xa se pode vir eh, IKEA pa aquí. O temos hoxe na prensa. e mire, fala vostede do PERTE. O PERTE de Naval, do Naval eh vai a mobilizar un investimento un total de 1460 millóns de euros e a creación de preto mil, de 3.100 empregos. Si, e vai a estar o perte de naval en Vigo, igual que o perte dos microchips, que aí está a planta de circuitos fotónicos de zona franca, o perte do vehículo eléctrico e conectado, que vai a estar Estelantis, tamén o perte da automoción, estos pertes todos van a estar en Vigo. Vigo vai a ter unha importantísima participación no plan de recuperación, transformación e resilencia do goberno de España. E no sector naval vai estar, vai estar neste perte, co cal deixen de decir que o goberno de España non fai nada, e deixen de, de botar balóns fora con esto da industria, que a culpa a ten o goberno de España. Non, repito, a competencia é da xunta de Galicia, é que tome medidas dunha vez por todas, en política industrial. Ben, en, Navantia, en Avantia non é a xunta de Galicia, pero queda aquí. Eh, non, non, mandamos balóns fora, nos temos unha carta de servizos, de traballo, dende eh, vou dicir do futuro, eh, o do pasado, perdón, reciente, do 2009, dende que entrou Feijó, na xunta de Galicia, e vostedes, dende o bloque, levan a nos dicindo que o naval que vai desaparecer, entón, eh, e eh, que hai que intervir o sector naval, e o seu modelo, e o seu eh, programa electoral, e non se respalda porque non é o modelo que queremos. Mire, eh, O Partido Socialista, medidas de calado. Acaba de dicir voste, tres ou catro aquí datos, eh, bueno, anuncios, anuncios, porque despois a realidade non se concreta, levamos con Ikea, non sei, 12, 13 anos dicindo pero, que vai vir a Ikea, en fin, branca, eh, de, eh, de, cando vexamos, cando vexamos, falaremos. De, Fala vostede de 1.460 de millóns de, de euros delegao, de postos de traballo, ten vostede información, nós non temos a información, o sector naval non ten a información, a Xunta de Galicia non ten a información, polo tanto, transparencia nos perte para saber como podemos e como se poden xestionar. Que fixo a Xunta de Galicia? A Xunta de Galicia, liquidez para as auxiliares que vostede pode aquí, eh, en este momento, pois, eh, non sei, ignorar ou desprezar as axudas do IGAPE, pero foron moi necesarias cando necesitou liquidez As, toda la, todo o proceso de digitalización, agora os barcos se fan de maneira diferente eh, Moita nostalgia con naval dos anos 80, claro que sí, pero que estamos no século XXI, no ano 2022 E a Xunta está colaborando coas asteleiros para modernizarse A Xunta mediou para moitos contratos en momentos moi difíciles no ano 2012 Para poder recuperar os postos de traballo, porque o objetivo último O objetivo último das políticas industriais dentro da Xunta de Galicia é o emprego é o emprego é manter na área metropolitana o sector naval como un sector estratégico. Por lo tanto, eh, non hai dúbida ninguna de que a Xunta de Galicia apoiou sempre o sector naval e tal e como está concebido para evolucionar. Porque agora os barcos, insisto, fanse de maneira diferente. Os asteriros tiveron que modernizarse coa xuda e o apoio sempre da xunta de Galicia. E por último, eh, faría unha solicitude, certo, do perte do naval, pois xa que a señora representante do Partido Socialista ten tanta información que a traslade o sector e tamén a Clunaga, a Xime, a propia Xunta de Galicia para que ese perte se poida canalizar e poida ser unha realidade para Vigo porque será bo para todos, efectivamente. Pechamos o tema de Naval, pero da auga vamos falar agora, o dese estudo sobre abastecemento para Vigo e toda a súa área metropolitana, un estudo que se encargou hai ano e medio por parte do Concello de Vigo a Xunta de Galicia e o Ministerio para a Transición Ecológica, pero que agora a Xunta se desmarca. Non lle gusta, pois, eh, tampón, hai que decirlo, algúns dos concellos eh, afectados as diferentes medidas que se propón nese estudo. Así que, queria saber, bueno, pois, pues, cal é a vosa posición a este respecto. E ara toca empezar a Leticia Gallego, do PSDG. -GA. Gracias. Bueno, en primeiro lugar, decir que o abastecemento de auga da nosa cidade é un tema moi importante que hai que solucionar. É un dos temas máis importantes, diría eu, que hai que porlle unha solución. Unha solución cara ao futuro, pero hai que solucionalo. Miren, Eiras eh, xa quedou pequena, as cousas como son. E se ven unha sequía de meses, pois Eiras non vai a dar abasto. E unha das solucións é o trasvase da confluencia do verdugo coita ben. Esa é eh, a unha das solucións é unha das solucións que está nese estudio que, por certo, ese estudio, como ven, acabas de dicir, que foi encargado polas tres administracións, polo Concello de Vigo, pola Xunta de Galicia e polo Goberno de España. As tres administracións. Ese informe indica que é necesario captar recursos na confluencia dos ríos Oitabén e Verdugo, e leo textualmente o informe, e crear un pequeno encoro máis alado en coro de Eiras, potenciar o caldao do Miño e Zamáns e impulsar unha condución por gravidade para conectar as redes de Nigrán e Gondomar. E con todo isto que falla a Consellería de Infraestructuras, pois envíalle unha carta ao Ministerio de Transición Ecológica dicindolle que non está de acordo, que non está de acordo eh, que e se faga outras bases do río Verdugo como posible solución para garantizar ese suministro de auga a Vigo en épocas de sequía. Esta, repito, posibilidade estaba plantexada polo estudio que foi encargado e cofinanciado polos tres, polas tres administracións. E que é fallo o goberno galego? Pois opoñerse. E aquí vemos o que eu lle decía antes, xa empezamos rueda coa posición a Vigo. É iso que moita máis tendida, moito de palabra, de piquillo, se se me permite a expresión, pero despois cos feitos, pois non. Paralizamos, decimos que non nos gusta, decimos que non estamos de acordo con esta solución. Mire, a deslealdade da xunta de Galicia é continua, é continua. Era con Feijó, e polo que vemos, empeza a ser con Rueda, a ver se solo queda nisto, e a ver... Se a Xunta de Galicia pon unha solución, cal é a solución da Xunta de Galicia? Segura, seguramente que xa verá a solución, botalle a outra administración. Eu estou segura que vai a decir que outra administración, como sempre, botando balóns fora. Porque que nos diga a Xunta de Galicia cal é a solución? Que non la diga. Vamos a deixar a Teresa del Partido Popular a ver se si nos pode dirigir a solución. Sí, a primeira pregunta que quería facer é eh, para que se fan os estudos. ¿no? Os estudos se encargan e se fan para sacar unhas conclusións. E realmente ese estudo no 2018 foi encargado e eh, proposto pola Xunta de Galicia e unha vez realizado e eh, concluído, eh, pois, pues, segundo os técnicos e, ademais, eh, con toda a responsabilidade, eh, concluen que entra en numerosas incongruencias. É que é certo que tal e como está plantexado e como se, eh, bueno, as conclusións que hai e que se terían que levar a cabo non é, non é, nin a solución nin ademais é, eh, bueno, pois eh, eh, acorde, digamos, a todos os concellos que como ven, eh, dicía tamén o modelador non todos os concellos están de acordo coas conclusións dese estudo entón non é poñerse de acordo unha para que se encargan os estudos é dicir, se encargan xa a doc para facelos e despois ter que, eh, que xa realizar todo o que se diga, non? Aí hai varias propostas, e a proposta que vostede está dicindo aquí, que o bombeo do verdugo ben ou considerar que é necesario achegar esas solucións, non é. O bombeo do verdugo ben non é a solución. E, polo tanto, que deberíamos facer? Que deberíamos facer unha vez que vemos que eso non vai a ser a solución de abastecemento e non vai beneficiar a todos os concellos da área metropolitana? O, con prioridade de Vigo, por suposto, que logo falaremos da xestión da auga de Vigo, da xestión da auga municipal de Vigo, pero, en fin, estamos falando dese estudio concreto. Mire, o reunión debería de ser Vigo, Redondelas, Outomallor, Porriño, Mos, Alceda, Moaña, Cangas, Bayona, Nigrán, Gondomar, Ponte Caldelas e Fornelos de Montes, coa Xunta de Galicia e coa Secretaría de Medio Ambiente. e saber exactamente como se podería modificar esas conclusións tendo xa un estudio previo para que todos estiveran de acordo e se dera solución ao problema. Son os técnicos, precisamente, son as persoas responsables de xionar os cartos públicos da, da Xunta de Galicia os que teñen que decidir. Porque non ímos facer agora un estudio que parece que se realizou ad hoc, porque vostede vi que aquí se discrepa do estudio. Claro, efectivamente, porque non se vai facer con vontades ou mentes eh pois como pode ser o do eh presidente da Confederación Miñoxil que ademais eh teríamos que falar del ou do propio alcalde de Vigo porque el lle apetece que sexa ese estudo. Entón, os estudos se fan para saber exactamente que o que temos que facer. Ese estudo, segundo os técnicos e segundo a Xunta de Galicia neste momento para inversión de cartos públicos non é a solución. Por lo tanto, é un tema que hai que tratar, pero con todos os concellos afectados sentémonos todos os concellos afectados coa xunta e co ministerio e cheguemos a un acordo. Esa é a solución, aquí non hai eh, discrepancia, falta de lealdade, non, ao revés, ao revés, aquí hai unha imposición e querer impoñer unha vontade persoal porque un estudo se fixo prácticamente ad hoc. Insisto, foi a xunta que, que encargou ese estudo. Por que non é, ademais, agora, de interese xeral do Estado eh, a, o abastecemento de agua en Vigo como foron Ourense, como é Lugo, como é Pontevedra? declarado polo Estado. Por que Vigo non? Claro, por que non lle dan tamén ese pulo para que sexamos e estemos na mesma categoría que outras cidades de Galicia. Por lo tanto, sentémonos e dialoguemos. Isto non pode ser impoñer un estudio porque sí e porque queran dúas personas en contraposición con todos os concellos da área metropolitana, que son importantes. Alexandra, venga. Eu queria comenzar explicando que as propostas que se recollen nese documento son de enorme calado, entre outras, pois, por exemplo, a captación de augas dos ríos eh, Oitabén ou Verdugo ou a construción dunha presa por riba do, do encoro de Eiras. Non son menores. E é importante ter en conta as consecuencias que van ter. E eu destacaría, sobre todo, tres graves consecuencias deste proxecto. Primeiro é que vai afectar ao caudal ecolóxico dos ríos. E isto non é unha cuestión menor. O caudal ecolóxico é o caudal mínimo para manter a calidade ambiental deses ríos. Por tanto, está en entredito o mantemento do caudal ecolóxico destes ríos. En segundo lugar, o encoro que se pretende facer non é un encoro pequeno, é un encoro tres veces máis grande que o encoro de Eiras. Por tanto, vai ter un impacto paisaxístico, ambiental e social na contorna importante. E en terceiro lugar, tamén hai que ter en conta o impacto que vai ter na desembocadura do río, porque vai ter unha afectación sobre a produción marisqueira, por exemplo, porque intervén na, nos aportes de auga doce a construción de encoro. Eu ainda veño de reunirme a semana pasada coas mariscadoras da Anseada de San Simón que están moi preocupadas porque nos últimos anos houve un descenso drástico na produción marisqueira no, no, fondo da ría. Xa non falemos que pasaría se si se fai este encoro. Probablemente pode ser a aniquilación da produción marisqueira no fondo da ría. Entón, hai que ter en conta estas graves consecuencias. Por que? Porque a pregunta que nos temos que facer é hai alternativas para garantir o abastecemento en vigo que non teña que pasar por asumir estas consecuencias, hai alternativa posible, e nos cremos que sí, hai alternativa. A primeira é mellorar a potabilización, porque claro, hai que ter en conta que a potabilizadora do casal, cando o, o, o cauda, o, a capacidade de Don Corodeiras está por baixo do 50%, empeza a ter problemas para potabilizar. Por tanto, que pasa? Que cando chegamos aos meses de outono, eh, se non choveu, a potabilizadora ten problemas, e aí vemos eh, augas amarelas, problemas de hipercloración, etc. etc. O primeiro que tenemos que resolver é solventar a, a cuestión da potabilización para mellorar eh, o, a captación de, de augas. En segundo lugar, podemos mellorar as canalizacións. O Concello de Vigo di que as fugas eh, están en torno do 10-20% na rede de, de abastecemento, pero hai outros informes que sinalan que chega ata un 30-40% o que se perde nas canalizacións. Por tanto, non é só un problema de canto embalsamos, é un problema de todo o que se perde polo camiño para chegar á cidade. E o que necesitamos son estudios serios, non vale que o alcalde diga unha cifra que se lle ocurre pola cabeza, o que necesitamos é un estudio e que se audite cal é a fuga que ten a rede de saneamento e que se corrixa eso. E a terceira cuestión que podemos facer que sí que queremos que hai un modelo alternativo é eh? outro modelo de xestión de augas porque o que non é asumible nun contexto de cambio climático é que o Concello de Vigo siga eh, baldeando as rúas con agua potable no medio pues, eh, de, de períodos de seca. No? Sí. O que necesitamos é eh, outro modelo a cabo, xa, sí. de xestión de augas de reciclase de augas, de recollida separada de agua, outro modelo eh, máis eh, eficaz na cuestión eh, eh, industrial por tanto, eh, para concluir hai outras alternativas que son menos custosas e que son un proxecto de futuro, porque está acorde coas liñas que temos que desenvolver tendo en conta cuestións do cambio climático. Non é un problema de captación, é un problema de xestión eficiente da auga. E hai moito por facer e iso melloraría enormemente o abastecemento da cidade. Un minuto de réplica cada unha, Leticia. Grazas. <risa> <risa> eh, Señora Jerique, non me dixo cal é a solución ao abastecemento de auga de Vigo. Non me dixo, aparte de que se reúnan eh, ma, ma, todos os concellos que acaba vostede de, de, de citar, cal é a solución, aparte dunha reunión, cal é, cal é. E como xa dixen, por suposto, botando balos fora, que se xa o Estado o que arranxe isto. Pois, volvo a facer a pregunta, cal é a solución, aparte dunha reunión que nos acaba de decir. Despois, eh, Por, se isto se leva a cabo, estas infraestructuras, este en coro, eh, todo, todo vai con informes medioambientais, evidentemente. Todos, todas estas eh, solucións que aporta o informe, se se levan a cabo, van con informes medioambientais. Non se pode facer así, porque así pois, irán con informes medioambientais onde se diga que repercusión ten no medioambiente. E mire, eh, falou eh, a, a señora... Alessandra do, etap do Casal, pois está en obras a ETA do Casal. Está a planta potabilizadora eh, que suministra, por certo, os municipios tamén auga de Cangas, Moaña, Redondela e Porriño, que, por certo, é unha infraestructura claro, supra, claro, supramunicipal, eh, supramunicipal o está facendo o Concello de Vigo, porque a Xunta de Galicia non vai a por nin un euro nesta obra, nin un euro, a pesar de que é unha infraestructura supramunicipal. E a Xunta de Galicia, como sempre, en Vigo, non está nin se lle espera. Non está nin se lle espera. Co cal, a potabilizadora xa está en obra. 22 millóns de euros que vai a costar a obra. 22 millóns de euros ¿Mm? que está dentro do plan de investimentos que ten a Qualia. Eh? Co cal, non vai a a subir nada o recibo dos vigueses e das viguesas, porque eso é outra cousa que se di por aí, non, non vai a subir nada, pero aí está a planta potabilizadora en obras. Aí está, e as fa o fai Concello de Vigo. A Xunta de Galicia non fai absolutamente nada. Igual por certo que a edar do Lagares, que fala moita a Xunta de Galicia da edar do Lagares, pero resulta que que esta edar se fixo gracias ao goberno de Touriño, de Zapatero e De alcalde Abel Caballero. Sí, sí que se firmou os tres, Elena Espinosa, centro ministra, sí. Touriño, presidente da Xunta e Abel Caballero, alcalde de Vigo, e por eso se fixo. Senón, aínda estábamos esperando. El día, el día Afortunadamente temos a edad na que participou tamén a Xunta, Escusato non petito, acusato manifesta. Vos tedes aquí claro, que non se vai subir o recibo. Edad, pero... É eh, o meu turno, eh, Todo eu escoitei perfectamente o que dixo vostede, eh, que non vai subir o recibo, mire, son non é certo, porque le va subindo nos últimos anos o recibo da cualia. E ademais temos que dicir, é un problema, eh, primeiro, Alessandra explicou claramente, explicou claramente dun xeito, ademais, moi claro, e ademais, introducindo eh, elementos técnicos, que isto vai ter máis presuizos, vai perjudicar moito máis que beneficiar. Por lo tanto, este estudo ten moitas incongruencias e non se pode eh, bueno, pois levar a cabo ese estudo ou esas conclusións ou facer esas infraestructuras porque non van dar solución e van, ademais, presudicar moito máis que beneficiar o que eh, o tema do abastecemento. Temos que diferenciar tamén entre cantidade e calidade de auga. Porque a calidade da auga sí que é unha xestión municipal. E ademais temos vivido, dende o goberno de, de Vigo, do goberno municipal de Vigo, de Abel Caballero, como ademais se prorroga un contrato, sen licitación pública de Aqualia, incrementando o recibo, e sen facer as infraestructuras que precisa. Porque vosted di que agora a etapa apotabilizadora do casal está en obras. Pero é que levamos 13 anos pedindo esa infraestructura que é fundamental. E parte dos problemas dos que ora estamos falando tamén veñen por aí, e pola calidade da auga. Por lo tanto, esa obra ben vida sexa. Con os 40 millóns de euros que, ademais, eh, bueno, con os 40 millóns de euros de beneficio da eh, concesionaria que teñen que repercutir, por suposto, na calidade da, do suministro de auga e da calidade da auga dos vigueses. Por lo tanto, eso é que é unha obriga directamente do goberno municipal. En canto que estamos falando dun problema de abastecemento de auga e, de, e do estudo do que comenzamos a falar neste bloque de debate, hai que modificar e plantexar cambios, porque tal e como está redactado non é unha solución, e son cartos públicos, señora Gallego, que vostede di que non vai repercutir no recibo dos vigueses a factura da auga, repercute, pero que teñan, que teñan eh, servizos teña como merecen, e que ademais se vexan, Como pode ser, por exemplo, no beneficio ou na, na rehabilitación, digamos agora, na actualización da etapa do casal que boa falta fai. Eu insisto en que o diálogo é fundamental, malia que vostede desprecie o diálogo e fale de mesas, é fundamental é saber, eh, de cara ao futuro, de cara a casi o 2070, estamos falando, estamos falando eh, de que Vigo saia beneficiada cunha serie de medidas e de decisións que non son menores e que, polo tanto, non se poden facer porque a dúas persoas se llantolle. No, no, Alex, eu, sí, eu creo que este é un debate de modelos. Non? Eh, por un lado, o Partido Socialista di que xa está en marcha potabilizadora. A cuestión é que non hai un estudio alternativo que teña en conta que pasaría se si melloramos a potabilización, que pasaría se si melloramos a canalización e que pasaría se si tivéssemos un novo modelo de xestión de aguas e que computase todo eso e vísemos cal é o resultado. Ese é o modelo que formula o BNG por unha razón moi sinxela, porque é máis sostible, máis eficiente e máis barato. O modelo de caballero é facer novos encoros mentras baldea a cidade con agua potable. Fantástico. Así seguiremos incrementando o consumo de auga. O modelo do BNG, ao contrario, é facer unha xestión máis eficiente né, dos recursos de forma que non teñamos que incrementar sistemáticamente a captación para garantir o abastecemento de auga. O modelo de caballero ten consecuencias moi graves. Ten consecuencias ambientais, pasaxísticas, na produción da ría, etcétera, etcétera. O modelo do BNG non ten consecuencias graves. Este é un debate de modelo. O modelo de caballero, pa quen vai servir? Para as grandes constructoras que farán ostras bases, as presas, etcétera, etcétera. O modelo de BNG significa mellorar a xestión reducindo os custes tamén de futuro, non só das inversións que hai que facer agora, sino dos custes que terá a futuro. Por tanto, eu creo que nesta cuestión os vigueses e viguesas temos que decidir se si o que escollemos son as ocurrencias de caballero que nos van a sair caras e que son ambientalmente insostibles ou o modelo que propongo o BNG que é un modelo racional que sexa, como digo, menos custoso e máis sostible, máis ecolóxico en un proxecto de futuro. Eso é o que hai que poñer arriba da mesa. E as eh, debates que pre, pretende abrir Caballero de que quen estea en contra do seu modelo é eh, directamente un antivigo é mentida. A cuestión é se si vamos a un modelo racional sostible e medioambientalmente de futuro un modelo de ocurrencias do primeiro que se lle ocurre ao señor Caballero. Temos Te, que deixarlo aquí porque nos sí, claro, quedamos está, en esta tempo. Para que, como somos deputadas, sí, en tramitación a lei de mellora de xestión do ciclo integral da agua no Parlamento de Galicia. Digo que, bueno, que participaremos os tres grupos e que tamén vale. está ben que, que sí. os aibamos, ¿no? que tamén vai a afectar. Eh, a quería facer unha pregunta extra, un buen porque estamos un ano das eleccións municipais e outro día lín no Atlántico Diario un pouco de perfis de posibles candidatos e falabase de ti, Alexandra, como candidata para o en en Vigo. Non teño intención ninguna. No, xa, o descartamos, entón? Descartado, descartado. Vale, pois pues nada, xa queda a dúbida resolta. Pois pues aquí terminamos o Vigo Debate, nos quedaron temas, como sempre, por tratar, pero agradecer ás tres, a Teresa, a, Teres, a Leticia e a Alessandra que estiveran de xoxe con nos. Todo un placer, grazas. Grazas, grazas. E ata aquí este Vigo Debate, a semana que máis os esperamos, ata logo.